Doa, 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 era costureira, o doa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, o doa cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Cando recordamos, mesmo sen querer, escollemos o mellor e procuramos enterrar no esquecemento o peor de nós e das nosas vidas. Por iso, as festas perduran teimosamente na nosa memoria. A lembranza da festa aparece tan viva que chegamos a crer que agora ninguén se divirte e goza como nós temos gozado. Nin os tempos máis escuros e sombrizos, nin os traballos máis escravos, nin os medios tan precarios son capaces de borrar na memoria aqueles instantes felices. No doa a doa da festa, erache festa ir, era festa volver, e agora volve ser festa recordar. Había rivalidades no sentido de que a quen tuvera mellores festas. Por exemplo, os deste pueblo e os do outro, ou esta parroquia e a outra, a quen tuvera mellores bandas de música, etcétera, etcétera. Deso sí había rivalidades, sí. En algunhas parroquias que estaban unha cerca da outra, que tiraban, pero tiraban os fuegos, e despois dali a 8 días dicían a de fulano tuvo máis fuegos que a outra. Non me entende? E aí xa se empezaban tal. E despois viñan os anos seguintes que cada un tiraba máis o que puidera. A costumbre era que todas as casas tiraran un foguete a media comida, a media mesa. Entonces, por eso dicía, fulano xa chegou á media mesa. Tiraban os foguetes, e vos tiraban os foguetes cando salía a procesión. As romerías nunca eran nas iglesias parroquiales, eran nas capillas, nas ermitas, que se facían dedicadas a un santo. Facías o seguinte, chegabas, oía a misa. Despois de oír a misa, había que darlle a procesión e dar a volta ao redor da iglesia na procesión. Aí tiña unha anécdota eu, esa foi que meu pai levou un carro a Sandía para San Ramón e foi cedo, e quixo facelo primeiro, e foi tan apurado, e foi solo. E o canizo, a parte de atrás, que cerraba o carro, abreuselle, e caronlle toda a sandía. Cando chegou a San Ramón non tiña sandía para vender. E viñe, caía todo polo camiño. Había a Santa Margarita en Monte Mayor en Laracha. Nós mesmo tiñamos unha romería moi boa, que era para a Reuma, o San Amaro, que facíase 2 veces no ano, Santa Minia en Brión, que tamén o San Xorxe, na estrada a máis en Gonte. Na procesión da festa da patrona, que nunca mirara, eu asusteime moito, pois na procesión que era só ao redor da iglesia, pero unha vez mirei, ai, Dios mío, un difunto. O sea que isto es que se ofreceu a ir con a mortaza como se estuvera morto. Doa, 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 era costureira, o doa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Eran máis divertidas que agora, porque había moita mocedade, e íbase a bandadas da 30 e a 40 con música e comíamos ali unha comida. No campo bebíamos viño. Con garrafas cheas de viño. Ali levábamos pois tortillas, empanadas, peixe, fanecas fritas, pimentos, todo o que había. Pois facíase cocido, facíase sopa casi non faltaba, asábase un pouco de año ou carne, ou cada un tiña o seu estilo. Facíase unhos dulces,
na casa, que antes non se compraba nada, era toda na casa. O azúcar estaba limitado. O sea, era moi golosa, ainda son hoxe, non? Meter a mão así, pero a mellor tu colles un pouquinho de papeleciño, e lávalo, hoxe lavaste un pouquinho, a miña irmá lava outro pouquinho, xuntaba un pouquinho e facíamos as roscas. Cando había en Romaría festas, o postre, pois facían roscas na casa. Facían roscas. E había xa quen facía bizcochos tamén. Facían un ramo de roscas que se subastaba na Vasbena. E despois había ali un roscolleiro que lle chamaban o roscolleiro de Piedrafita. E levábache un carro de vacas. E levábache rosquillas. E levábache licor café. E comprei rosquillas, comprei deses petardos, que era o que os rapaces comprábamos dunhos petardos que se tiraban. Que outra cosa comprara? Total, gastei a mitad da peseta. Facíanse moitas veces flans, bizcochos, todo eso era habitual, pois xa non se fan, pero daquela facíanse. O arroz con leite, que era o postre que había, seguro. Os negros facíamos chillese así unhas chuletiñas, chamábamos chuletiñas, e facíamoslle hasta chilles facíamos de azúcar caramelos. Facíase o que ainda hoxe está por superar como postre, que era o queixo con marmelo. Doa, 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 era costureira, o doa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Xantábase, todo xunto estábase na mesa hasta as 4 ou 5 da tarde ou máis. E logo despois descansaban, os rapaces íbamos xogando por alá, e pois por a noite volvíamos outra vez ao campo da festa. E ali, pois, a ver, escoitando como tocaban os músicos ali, que poñendo unha cara a xente maior, os mozos, pois, bailarían, e os rapaces andábamos correndo entre outros, meténdonos por aí. Era la plaza del mercado, y había así un trocito de tierra, y allí se ponía la banda, y bailábamos allí. Los días del Pilar, en el cuartel de la Guardia Civil. A banda de música non se le puña ni un palco ni nada. Ali, tocaban ali un chan. Viñan aquelas bandas, carao, e aquela cousa que se andaban botando as alboradas de mañá, non sabe? As festas eran bonitas na aldea, agora non hai xente, non? Fui moi bailarina, iba ás festas e non perdía unha peza. Desde que empezaba a banda a tocar hasta que acababa, a noite doían as pernas, pero na festa non me doían. Subastábanse a festividade do santo, non o santo, por supuesto. Entón, había quen ofrecía tanto, máis ou menos. O que ganaba a subasta, bueno, facía a festa. Había uns señores que se poñían ao cargo para tratar coas orquestas, permisos e todo eso. Como facía a festa? Pois iba a pedir casa por casa. E cada un daba o que podía. Un daba millo, outro daba patacas, outro daba outra cousa, outro daban cartos. E despois todo eso vendíase. E con eso facíase a festa. Despois eso foise deixando, e despois todos os anos se facía por sorteo. Da casa de tal, da casa de cual, pois xuntábanse 4 ou 5 fulanos e despois pedían por toda a parroquia. E dai, con eses cartos, pagabanlle ao gaiteiro ou á música. E doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba as patacas, doa, e doa, doa, e doa, doa. A juventud tiña unha maneira de se divertir moi especial. A juventud, pois, vamos á festa. Bueno, onde nos juntamos? A veces xuntábamos 3 ou 4, e íbamos todos xuntos, e as rapazas todas xuntas. Non era leválas abrazadas, nin era leválas nada. Saludabas, e se podías ir con algunha, acompañábalas hasta a casa, pero non había outra cousa. Porque sempre salías en pandilla. Si éramos 7 ou 8, todas xuntas, e a mellor viñan uns forasteiros que andaban con eles no baile, e estarían
pero tiñan que vir por detrás. Calzábamos os socos na casa e os zapatos levábamos na man. Cando chegábamos casi a Boiro, un pouquiño antes de entrar na carretera principal, había unha silveira grande, ali agachábamos os socos e calzábamos os zapatos para ir para o baile e máis para a romería. E íbase á festa, bailábase, bebíase, etc. Igual había quen empinaba un pouco de máis, pero bueno, eso pasa en todos os casos. E puñámonos así todos os veciños, e bailábamos. E despois viñan os quitar calquera mozo que non conocíamos. E viña bailaba unha amiguinha, despois viña outro e dicía, permite. E tiñamos que ir, senón se cada había lío. Había uns líos, unhas peleas por casa da moza, porque lle sacaban a moza estando bailando, tocaban non, pero había que deixarlle a parexa. E normalmente a parroquia veciña, era a parroquia veciña, e estacazos, eu recordo, feridos graves, co estadullo, co pungueiro, pungueirazos. Eu tiña verdadeiro pánico. Cando había un lío, corra para casa. E se cadre había un mozo por ali de redor que a ti gustaba máis, facíalle unha seña, e viña e dicíalle, permíteme. E viña te remudar, e ti quedabas contentísima, porque bailaba moito mellor o outro, quedabas moi ben, moi ben. E se non quería, pois sentabas tú nun lado, estabas con ela ali aparte. Aunque non fora así arrimado, xa parece que era outro mundo diferente. Porque che vou dicir, a muller naceu para estar no brazo do home e o brazo do home na muller, non da muller.